We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kid. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. So bring it out here. The tidings we bring to you and your kid. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We won't go until we get some. We won't go until we get some. We won't go until we get some. So bring some out here. The tidings we bring to you and your kid. We wish you a Merry. Nos collemos a calculadora, Bernardo, a ver como nos sairían un día destes de Nadal, pois unha viaxe, non? Lembremos antes de nada, Rocío, que Ryanair pechou a súa base aquí en Santiago de Compostela e que a partir do vindeiro 1 de xaneiro a aerolínea irlandesa cancela as súas operacións no aeroporto vigués de Peinador. Logo xa falaremos de Aninovo, pero se nos fixamos nos distintos transportes para pasar Noiteboa e Nadal aquí na casiña, que exemplos reais de prezos atopamos? En avión, por exemplo, de Zúrich, en Suiza, a Santiago de Compostela, con Vueling, entre 300 e 342 euros, entre o 19 e o 22 de decembro, as xornadas previas. De Londres a Vigo, outro exemplo, nesas datas, pode roldar o voo os 210 euros, os 250 euros, se viaxamos a Coruña e ollo, os 303 euros se aterrizamos na Lavacolla, aquí en Santiago. Xa dende a península, por exemplo, se eliximos o 20 de decembro, unha data o chou, para vir pasar as festas coa familia, dende Madrid ata Santiago de Compostela xa non existe nesta data a opción Ryanair, vale? Atopámolo por 229 euros. A Vigo pode chegar aos 318 e ollo. A Coruña ata 374 euros. Algo menos dende Barcelona, que roldan os 200 euros. Euro arriba, euro abaixo, vale? Os tres aeródromos galegos valería esa cantidade. No caso do tren, tamén para ese día, para ese 20 de decembro, se vimos dende o leste do país, dende Barcelona a Galicia, uns 180 euros o billete. Dende o sur, dende Sevilla, algo máis barato, 150 de media, e algo máis asequible, atopámolos dende a capital ata a capital, de Madrid a Santiago, ou a Ourense ou a Coruña, poden andar de media entre os 90 e os 100 euros, atopounos dispoñibles esta mesma mañá o noso redactor Juanma. E xa, como terceira opción, quédannos meternos no bus para unha viaxe máis longa, algo máis aburrida, máis tediosa, dende Madrid, entre 40 e 90 euros, aínda hai algún billete máis baratos en horario diurno, máis caro ás 12 da noite, por exemplo. Dende Barcelona xa non baixan dos 80, pero máis aló dos cartos, que vemos que as opcións cada vez se encarecen máis, estes prezos supónse, espérase que irán medrando, hai que ter en conta as frecuencias e as paradas, porque esas opcións tamén poden verse reducidas. É o caso de coller o tren na Gudiña, na provincia de Ourense. Se o trastorno é grande no día a día, xa non queren pensar nas festas, Rocío. Pois sí, xa te imaginas, un auténtico quebracabezas, porque os trens pasan pola Gudiña, pero non paran. Por eso nos hoxe quixemos vir aquí a falar cos veciños que se ven afectados por esta situación. Moi bo día, como estamos? Bo día, pois aquí intentando cadrar horarios, facendo un Tetris para solucionar a vida. Claro, porque ahora este día de máis traballas en Madrid, non? Sí. Como é a ida para lá? Pues tengo que irme el día de antes, básicamente porque por la mañana no llego a ninguna tarea de oficina ni ningún trabajo. O sea que te ves obligado a dormir en Madrid. Sí, tengo que quedarme a dormir allí. En estas datas de Nadal, ¿canto nos pode custar? Pues más caro que normalmente, ¿no? Porque hay más gente moviéndose en la ciudad y pues te puede salir por unos 150, 100 y pico euros. É dicir, que encarecemos a viaxe pois esos 150 euros que nos custa a pernocta en Madrid. Benita, un caso parecido é o teu, non? Pois sí, un caso ben parecido, pero bueno, distinto.
Porque ti tes a túa filla estudando en está Madrid. estudando en Madrid, sí, e se quero ir a vela, antes podía ir pola mañá, vir pola noite, agora é totalmente imposible. Teño que quedarme ali nunha pensión, e iso sube moito o coste. E lá tamén ten máis dificultades para vir e despois para volver. Vades a poder comer xuntas en Nadal? Home, esperemos que sí, porque igual ainda poden repoñer trens, non? Aínda non hai billete, pero vámolo a intentar. Esta situación que temos en canto a viaxe á capital, pero ahora estes dentro de Galicia, a situación tampouco non é doada. No, hemos tenido que ir al médico a Vigo, por ejemplo, y nos hemos tenido que ir el día de antes, porque no puedes llegar a una hora prudencial para que te atiendan en el hospital, ¿no? Claro, antes podíades ir a Vigo pola mañá, chegar a unha consulta médica e volvervos, pero ahora xa non. No, ahora ya no es posible, tienes que quedarte a dormir, tienes que irte el día de antes. O que volve a encarecer pois esa viaxe. E que motivos vos da Renfe? Nada, criterios comerciales y de eficacia. Bueno, Renfe apunta que o tráfico de viaxeiros Galicia-Madrid aumentou un 40%, ¿no? Sí, ha aumentado un 40%, según dice, pero realmente aquí no lo vemos, porque realmente los trenes no paran. Nosotros no podemos contribuir a ese 40%. Pois Orestes, Benita, moitísimas grazas por atendernos e compañeiros. Xa ven a situación tan complicada en canto a logística se refire, pois que teñen aquí os veciños da Gudiña. Pois situación complicada e que non podemos parar de contala, Patricia, porque, a ver, é que non hai dereito a que esta xente non teña que, por exemplo, organizar, como nos estaban contando aí, unha pernocta en Madrid, porque non lles para o tren. É dicir, que irte a Madrid como irte a New York, case. Pero na Gudiña, en calquera outra parte de Galicia, ou sea, a distancia, os kilómetros son os mesmos, pero a distancia é moito maior, gracias á situación na que estamos agora mesmo, non? De que o AVE pois funciona daquela maneira, o pulso entre AENA e Ryanair estamos pagando pato os cidadáns e as cousas estánse complicando cada vez máis. É certo que o AVE non pode ir parando en todas as estacións, pero creo que sí podemos atopar un termo medio para que nunha comunidade que non é tan grande como a nosa poidamos ter unhas comunicacións medianamente dignas, porque agora mesmo non as temos. Claro, porque unha cousa é que unha non será liña... por infraestructura. Pero unha cousa é que unha liña non pare en todas as paradas, pero que solamente pase unha vez ao día Claro, é que eso non. por unha localidade como a Gudiña, que sempre lembramos aquí que tiña misión de vertebrar a toda esa zona da Galicia oriental que quedaba sen AVE. É dicir, hai moita xente que depende dese lugar. Claro, que non ten sentido construir, por exemplo, a DIF, como estamos vendo, tamaña estación para despois non utilizarla prácticamente para nada, sabendo que o AVE non pode parar efectivamente en todas as aldeas ou povos de Galicia porque é imposible, non? O que estamos sufrindo en realidade é tamén a ausencia dun servizo de tren de cercanías que se prometeu e que non dá chegado ni siquiera... E de competencia tamén, Pablo. Claro, ni siquiera a franxa atlántica. Porque oigo aínda non hai novas de que entre, non? De competencia, claramente, é dicir, prácticamente todas as outras comunidades autónomas teñen un mercado liberalizado o que fai que os precios sean claro, que se non moitísimo fai máis parada na competitivos. Gudiña, Renfe ou Vigo, como se pronuncie, pois fai, non? Claro, exacto, non? claro. Unha É delas. dicir, aquí o que estamos vivindo é exactamente o contrario, é dicir, estamos monopolizando, é dicir, no aeroporto marchan as compañías, polo tanto queda unha ou dúas e polo tanto impón as súas tarifas, e no ferroviario o mesmo, como solamente hai Renfe, pois a tarifa é a que non hai competencia, non hai maneira de presionar para que baixe, non? Bueno, no tema dos avións, eu sempre defendín no tema de Ryanair que en lugar de arremeter contra o dono da empresa era moito máis práctico sentarse con el e intentar chegar a un acordo razonable, non? Sí, pero o que se podía conseguir. Hai anos tiñamos en Santiago, en Galicia, tiñamos moito máis que Ryanair, tiñamos Air Berlin, tiñamos EasyJet, tiñamos Air Europa, é dicir, había moitísima máis competencia. Eu, francamente, teño a sensación de que hoxe viaxar dende Galicia cada vez é máis un luxo. Non é unha sensación, é unha realidade. É un luxo, é unha odisea, en fin, que lles iremos contando aquí no termómetro.